Imos dar por finalizada esta xornada con este último debate. Así que nada, dou paso xa a Xaias 2, coa súa exposición. Qué buena está esta crema. La tenéis que probar, está muy buena. Moi bons días a todos, o meu nome é Ángel Jiménez Ferreiro e xunto ao meu equipo do IES Terra dos Rayas, formado por Alba e Lucía, vimos a defender que a masificación turística sí que é un problema na Galiza. Para defender esta postura tenemos unha tese e tres sólidos argumentos. A nosa tese que a masificación de tanto abusar, nada nos vai quedar. E os nosos tres argumentos. Un argumento económico, un argumento ambiental e un argumento sociocultural. Para comezarei falando do noso argumento económico. O turismo actual afecta ao peto dos galegos e galegas. Isto vémoslo reflectido na subida do aluguer en Galiza, culpable de que un gran número de estudantes galegos teñen que vivir en pésimas condicións. O prezo do aluguer subeu un 11,4% en Galiza no último ano, segundo datos do INE. Isto é debido a, como xa mencionei anteriormente, as vivendas turísticas aumentaron un 75% en Galiza nos últimos anos. Ademais de afectar os petos individuais dos galegos e galegas, afecta aos orzamentos da nosa comunidade, da nosa comunidade e dos nosos concellos, xa que ano tras ano teñen que investir máis diñeiro nos servizos de limpeza en reparar danos causados por persoas que non coñecen e non respetan o noso patrimonio. Añadido a isto, temos o problema da dependencia do turismo. Señoras e señores, non podemos depender dun sector que só traballa en épocas cortas e fixas. Seguindo cos nosos argumentos, imos co noso segundo argumento, o argumento ambiental. Neste argumento, falamos da degradación dos ecosistemas naturais. Como estamos a observar, por exemplo, nas Rías Cíes ou na praia das Catedrais, onde xa se está a ver limitado o seu aforo, como nos mencionan nas súas páginas web. Isto afecta-nos directamente, pois moitos galegos e galegas acabamos rexeitando ir a lugares como, por exemplo, Vigo, da nosa comunidade autónoma, debido precisamente á masificación do turismo, xa que resulta imposible gozar dun lugar onde se te sintes agobiado pola cantidad de xente que se concentra neste. Tamén falamos do consumo excesivo de recursos naturais, a xeración de residuos, a contaminación, introducción de especies invasoras e desgaste do noso patrimonio. O que nos está a demostrar que en Galiza non estamos preparados para acoller o nivel de turismo que temos ano tras ano. Para ir finalizando con a miña intervención, vou co noso argumento sociocultural. A cultura e a lingua galega estáse a perder, como se mostrou nos últimos estudos do Instituto Galego de Estadística. Isto é debido a diversos motivos entre os que se atopa o aumento do turismo. Debido ao incremento disto, un gran número de persoas e negocios adaptaronse a estes, chegando a falar o seu idioma e telo como lingua habitual. O aumento do turismo tamén ocasionou danos na nosa cultura, explotando ademais e chegando a modificar tradicións en adaptalas ao turismo, como é o caso do Samaí ou do Entroido. Cantas veces nos últimos anos escoitáchedes Laje, Sanjenjo, Mujía ou mesmo La Coruña? Para ir rematando a miña intervención, aproveitando que estamos no ano castelao, quero rematar a miña intervención con unha frase deste. Galiza debe ser libre, debe vivir sen perder a súa dignidade, nin permitir que as forzas estranxeiras arrebaten o que nos pertence. Unha vez dita esta frase, repito a nosa tese e os nosos tres argumentos. A nosa tese que é, de tanto abusar, nada nos vai quedar. O noso primeiro argumento, un argumento económico, o noso segundo argumento, un argumento ambiental, e o noso terceiro argumento, un argumento sociocultural. Moitas grazas e recordade, de tanto abusar, nada nos vai quedar. Moitas grazas.
Moitas grazas por esta intervención. Damos paso ao Colexio La Salle a súa exposición. Ano 1075, Santiago de Compostela. Corren pola rúa rumores da construción dunha nova catedral na praza, con Diego Velázquez ao fronte da dirección. Seica, Alfonso VI afirma rotundamente que esta traerá consigo un gran desenvolvemento, pero non só para a cidade de Compostela, senón para todo o país. Moi boas tardes a todos, excelentísimo xurado do equipo rival. Eu chamo Megaé e xunto aos meus compañeiros defendemos a postura totalmente en contra ante o tema plantexado. A masificación turística é un problema en Galicia. Reafirmamos isto coa nosa tese. Galicia, invadida ou afortunada? Claramente afortunada. Defendémola desta forma cos nosos tres sólidos argumentos. Un primeiro, laboral, un segundo, económico e, finalmente, un terceiro, cultural. Para comezar, en canto ao argumento laboral, o turismo xera un impacto nos postos de traballo moi significativo, especialmente para a mocidade que intenta sobrevivir no mundo actual, onde atopar un emprego é moi difícil e as oportunidades escasean. A creación de traballo no sector servizo abre as portas a todo o mundo, dándolles un sustento de vida. Este sector ofrece non só unha variedade abundante de postos de traballo, senón tamén unha plataforma de crecemento persoal e desenvolvemento profesional. Isto reflíctese nun aumento do 16,1% de traballadores ocupados no sector turístico en Galicia. Isto no cuarto trimestre de 2023, según datos de Turespaña. Este crecemento non só indica unha demanda continua de servizos turísticos, senón tamén un recoñecemento crecente da relevancia do turismo como motor do mercado laboral. En segundo lugar, de cara ao argumento económico, grazas aos 70 euros que gasta de media un viaxeiro ao día, o turismo consolídase como unha das fontes económicas máis importantes, supoñendo en 2017 o 10,4% do PIB en toda Galicia, ou, traducido, 6.341 millóns de euros, como podes apreciar nos caracteres naranxas, según un estudo chamado Impactur da Xunta. Tamén axuda a infraestructuras como a construcción de novas terminais e liñas ferroviarias, facilitando unha das mellores actividades que se pode facer nesta vida, viaxar. De feito, no 2025 está previsto que a Xunta invirta 146 millóns de euros no turismo. Se un goberno gasta tantos cartos nun campo específico, non credes que pola súa relevancia na economía? De feito, non só nos axuda nese ámbito. Chegamos desta forma ao noso terceiro e último argumento, o cultural, no cal afirmamos que a afluencia do turismo en Galicia tamén ten un forte impacto neste campo. A chegada de visitantes internacionais ou mesmo nacionais favorece o intercambio de tradicións, permitindo que a riqueza histórica e os costumes galegos se compartan con todo o mundo. Un exemplo cercano, o Camiño de Santiago. Este atrae milleiros e milleiros de turistas, concretamente 420.000 persoas, según datos da Oficina do Peregrino. Case medio millón de turistas que, aparte de beneficiar económicamente, como xa foi mencionado, gozan da nosa cultura e a manteñen viva ao mesmo tempo. Ademais, o turismo fomenta a conservación do noso patrimonio, xa que moitas das intervencións realizadas en espazos históricos ou monumentos están realizadas pola súa importancia como atractivos turísticos. Revalorización e rehabilitación de espazos como a Cidade Bella en Santiago ou Allariz, a provincia de Ourense, foi posible grazas a esta demanda turística, mellorando a nosa calidade de vida, a dos galegos. E así, cos nosos tres sólidos argumentos, un primeiro, laboral, un segundo, económico e un terceiro, cultural, respondemos á pregunta que nós mesmos plantexamos. Galicia, invadida ou afortunada? Claramente afortunada.
Señoras e señores, a masificación turística non é un problema en Galicia. Moitas gracias pola vosa atención. Fósemos a unha praia, leváramos un bote cheo de area? Que pasaría se cada vez que fósemos a un monte leváramos cada nós unha flor connosco? Exactamente, esgotaríanse. De aquí a nosa tese. De tanto abusar, nada nos vai quedar. Como sucede co patrimonio e os recursos naturais galegos. Ola a todos e a todas, xurado, equipo contrario. O meu nome é Alba e son encargada das quendas de refutación do meu equipo posicionado totalmente a favor ante a afirmación deste debate. A masificación turística sí é un problema en Galicia. Para comenzar, irei expoñendo os nosos argumentos e así mismo refutando os do equipo contrario. Para comenzar, no noso debate está composto por tres argumentos. Un primeiro argumento económico, igual que o equipo contrario, no cal falamos temas bastante parecidos. Galicia consigue máximos históricos no ámbito turístico o ano pasado, 2024, cun volume de viaxeiros que supera os 8,2 millóns de turistas hospedados en establecementos da comunidade. Estas palabras son expostas polo director de turismo de Galicia, chamado Xosé Meredo, durante a visita á oficina de turismo de Parada de Sil, onde fixo referencia a datos publicados pola INE. E destacou que a comunidade galega por primeira vez achegouse aos 8 millóns de viaxeiros en 2024 aloxados en hotéis e en residencias turísticas. Para todos vós, estes datos sitúanse completamente a favor da chegada de turistas pola gran achega económica que isto supón. Pero nadie está tendo en conta que isto tamén fai subir o prezo dos alugueiros para a xente que demanda estes pisos e incluso mesmo casas para estudar, como por exemplo é o caso dos estudantes universitarios. No vosso primeiro argumento laboral, falachedes do impacto nos postos de traballo e na creación de postos e o sector servicio. Por suposto que o sector turístico crea moitísimo traballo e ofrece moitísimos ingresos na sociedade. Pero non credes que isto tamén ten consecuencias negativas, xa que deteriora outros servizos, outros sectores, como pode ser o primario, que cada vez está máis en deterioro debido ao gran aumento do turismo, ou outros sectores. Por outra banda, o turismo, como xa dixen, é unha gran fonte de ingresos para a nosa comunidade, pero outra banda, os sectores vense moi afectados. Súmase tamén a gran inversión de cartos para crear novas infraestructuras e demais para que se acheguen novos turistas. No segundo argumento, que é o argumento ambiental, vamos tocar temas como o tema de Vigo e os nadais alí, a degradación dos ecosistemas naturais, a contaminación, creación de residuos e moitos outros. E por último, no terceiro argumento, tocaremos temas como o noso terceiro argumento chamase sociocultural e dividímolo en dúas partes, como o mesmo nome indica: o ocio e a cultura. Dentro do ocio sitúase a adaptación da lingua e dos costumes galegos aos turistas. E por último, na parte cultural, situamos as tradicións como é o Samaín ou mesmo días concretos como é o Black Friday. Moitas grazas. Seguimos co Colexio La Salle e a súa primeira referencia. Ano 1122. Hoxe, 25 de xullo, púxose a última pedra da catedral.
celebrarse o Ano Santo Xacobeo. Agardamos con ansias a chegada de todos os povos veciños. Señoras e señores, seremos un éxito. Chámome Catalina. Vou a realizar a primeira confrontación do meu equipo na cal nos posicionamos totalmente en contra a pregunta planexada. Primeiro, quería refutar unha cousa que vos dixechedes. Que dixechedes no ambiental que as persoas rexeitaban ir a Vigo por a cantidade de turistas que había. Pero un estudo da Rede Galega mostra que un 87,8% fan a vida normal sen ter en conta a masificación turista. Despois, tamén, vos dicides que se nos dedicamos ao sector turístico, deixaremos atrás o sector primario e o sector secundario. E iso contradice un pouco o voso ambiental. Se vos apostades por un sector primario, por un sector secundario, que son fábricas e granjas, contaminan moitísimo máis co turismo. Por iso, Altri non o queremos. É un pouco hipócrita decir que non queremos o turismo porque contamina e queremos as industrias e todo como en Polonia ou en Alemania, onde non se pode respirar aire limpio por culpa de tanta industria. Despois temos tamén dixechedes que daña a nosa cultura. Pero nós temos un estudo da Universidade de Valladolid que demostrou no 2022 que axuda ao fomento da gastronomía galega e tamén da nosa cultura. Tendo en conta, así, que o turismo fomenta a nosa cultura. Despois, tamén falachedes de que ao vir tantos turistas tamén daña a lingua galega, pero a lingua galega non se ve afectada e non se ve dañada polo turismo. No contrario, vese favorecida polo turismo, xa que as persoas interesantes empezan a mostrar interese pola nosa lingua e empezan a aprendela. O que pasa en Galicia é que o galego non se transmite de pai a fillo. Ese é o problema da lingua galega. Despois tamén decides que o turismo causa subida de aluguer, pero non só o turismo causa subida de aluguer, tamén outros factores causan subida de aluguer, tendo en conta que a metade dos pisos, e sobre todo nas casas, son pisos que é un segundo piso que ten a xente. Entón, eses pisos durante a temporada do verano están ocupados e durante todo o resto do ano están baleiros. Os pisos turísticos axudan a que eses pisos que están baleiros a metade do ano estén todo o ano sendo empregados. Por último, quero recordar a miña tese. Galicia, invadida ou afortunada? Claramente, afortunada. Moitas grazas. Imos agora coas segundas participacións, comezando por Xañas Dous. Comezarei de novo aludindo a certos argumentos mostrados polo equipo contrario, como é principalmente que a cantidade de contaminación que xeran as granxas de Alemania e Polonia, principalmente. Creo que o tema principal é Galicia, non outros países, primeiro de todo, pero non pasa nada. O sector primario, a cousa que vos non decides, é ou foi, tan siquiera, principal fonte de ingresos para moitísimos dos galegos durante moitos anos, e que agora pasa a ser sustituído polo turismo, bueno, case que non é o mellor. Sí? Pero que se sustitúa non é unha causa do turismo, eso é algo que está pasando en todos os países, pero por a nova internacionalización o paso ao mundo novo.
Vale, pero, ainda que haxa turismo, eso non se ten que ver totalmente globalizado como para sustituir a outros sectores. Está ben que haxa un certo porcentaxe de turismo, pero non que abola todos os outros sectores. Vos, na primeira quenda de refutación, tocachedes un tema interesante, que é que o turismo non é un cargado da subida dos alugueiros dos pisos. Entonces, se non é o turismo o encargado da subida dos prezos, quen o é? Despois, no vosso segundo argumento, tocachedes o tema de que tamén se creaban moitas infraestructuras para a chegada de turistas, pero iso tamén ten consecuencias negativas, xa que para a creación desas infraestructuras fai falta unha inversión de cartos que ten que poñer a propia Xunta ou o propio Estado galego, que eso non é o que máis ten consecuencias positivas para os galegos. Se vos decides que a creación de infraestructuras invirte cartos, a creación de granxas e industrias costaría tamén tanto? Pero é que actualmente non se está invertindo en creación de granxas nin en cousas relacionadas co sector primario. Estamos tocando o tema de que onde se xeran moitísimos custos é no sector turístico para a creación de infraestructuras, entre outras, e para que podan chegar moitísimos máis turistas. Despois, no vosso terceiro argumento, falachedes de que grazas aos turistas chegamos a tocar outras culturas, a coñecer certos aspectos sobre outras culturas. E eu pregunto-vos, vos creedes que unha persoa que, por poñer un exemplo, vai facer o Camiño de Santiago durante unha semana, vos creedes que esa persoa vai ter a suficiente cantidades relacións sociais como para chegar a crear e a transmitir a súa cultura, mesmo o seu idioma ou tradicións? Porque eu a verdade é que creo que non. Para ir rematando coa miña segunda quenda de refutación, farías unha breve conclusión de cada un dos nosos argumentos e explicarei un pouco máis o segundo e o terceiro. No primeiro argumento, o argumento económico, falamos da subida dos alugueiros, da gran inversión de cartos para a creación de infraestructuras, da creación de traballos, cousa que vos mencionaxedes, que o sector turístico crea moitos traballos, pero, sobre todo na mocidade, pero que esos traballos son todos temporais. Cando pasa esa estación, que vai ser esos traballos? Bueno, por último, no segundo argumento ambiental falamos da contaminación e sobre todo a contaminación acústica, e no terceiro falamos da adaptación da lingua e dos costumes e da cultura. Moitas grazas. Vale, imos agora coa segunda refutación de Nasalle. Ano 1985. Xa fan case 800 anos desde que se construiu a nosa querida Catedral de Santiago. No ano 823, o rei Alfonso II deu a coñecer o Camiño de Santiago, o cal trouxo a moitos peregrinos e turistas a que se coñeceran a nosa cidade, a nosa catedral e a nosa historia. Señoras e señores, neste ano, a UNESCO nos declarou a nosa cidade, Santiago de Compostela, como Patrimonio Cultural da Humanidade. Señoras e señores, somos un éxito. Bos días, chamo Martín Ferreiro e son encargado de facer a quenda de refutación neste debate onde nos posicionamos completamente en contra da postura plantexada. Primeiro de todo, gustaríame comezar facendo a miña quenda de refutación refutando uns dos argumentos, un
un dos argumentos que fixo o equipo rival. É que a argumentación do equipo rival baseouse en criticar os turistas. E non son os turistas, máis específico, baseouse en criticar aos estranxeiros. Porque, sí, estiveron dicindo que pois ensuciaban o patrimonio, as praias, que non nos queríamos aquí, baseouse en algo que coñecemos como turismofobia, que é un fenómeno entendível que sucede entre a xente dunha localidade que recibe moito turismo. Pero, sen embargo, nun dos argumentos que utilizaron, dixeron que a xente rexeitaba ir a Vigo porque había un montón de turistas. Pero a xente que rexeita ir a Vigo son propios turistas, me refiro. É dicir, que se a xente non quere ir de turista a un sitio, pois ese é o propio turismo, o sea, que non ten moito sentido eso. Non sei se me comprendedes, sí? Perdón. Bueno, gustaríame continuar refutando o argumento económico do equipo rival, que consta de que o turismo fai que aumente o prezo do aluguer. Volvos a repetir que o prezo do aluguer se debe a outros factores. De feito, cales son eses outros factores que está vostede a mencionar polos cales subiu o aluguer en Galicia? Iba a dicir agora, podese deber a outros factores, como, por exemplo, a ausencia dun aluguer público, por exemplo. Eu tamén a algún fenómeno que faga que os propietarios non queran poñer a lugar as súas vivendas. Para continuar, tamén me gustaría refutar o vosso argumento de que se perde a lingua galega e a cultura galega gracias ao turismo. E isto é completamente falso, é dicir, é completamente o contrario. É dicir, a cultura galega e a lingua galega pois se comparte máis gracias ao turismo. É dicir, os turistas que nos veñen a visitar coñecen cando veñen a visitarnos pois a nosa cultura e a transmiten pois aos países onde viñeron ou as localidades onde viñeron. Non teñen por que ser estranxeiros, repito. A continuación, tamén me gustaría refutar un dos argumentos que dicides, que os espazos monumentais ou as praias pois vense contaminados ou pois perxudicados por culpa da presenza de turistas. E isto é completamente falso. É dicir, os espazos monumentais, por exemplo, unha catedral, a Catedral de Santiago ou a muralla de Lugo, se conservan e se manteñen e renovan gracias ao turismo. Se non houbera turismo, estes lugares perderían importancia, é dicir, quedarían no olvido, e só para o desfrute local, o cal non xera o suficiente diñeiro para levar unha conservación do patrimonio. Por último, gustaríame decir que a filloa que tiñades aí está moi rica. O parece moi rica. Cuidas a filloa. Ano 2025 en Santiago de Compostela. O pasado 2024, máis de 8 millóns de turistas pasaron pola capital galega e non viñeron sós. Con eles trouxeron 432 millóns de aportación económica hotelera. Desde a construcción da catedral ata hoxe en día, Santiago de Compostela convertiuse nunha gran fonte de ingresos grazas a cal podemos vivir nun ambiente de gran riqueza cultural. Señoras e señores, somos moi afortunados. Bo día, eu son Paula Ferro e xunto cos meus compañeiros representamos o Colexio da Selle Santiago neste debate e afirmamos con completa rotundidade que a masificación turística non é un problema para Galicia. Antes de nada, quería agradecer a participación dos meus contrincantes e a organización deste debate. Agora vou facer un breve resumo do que se debatiu o día de hoxe. Vou comenzar polo seu primeiro argumento, o económico, que foi refutado polo meu compañeiro Martín afirmando que o prezo do aluguer se debe a outros factores a parte do turismo. Seguimos co segundo argumento ambiental, que os meus compañeiros souberon contractar perfectamente afirmando que os espazos monumentais se renovan grazas ao turismo. E antes de rematar o vosso terceiro argumento, sociocultural, que queda completamente tumbado grazas a que a cultura galega se comparte grazas ao turismo. Antes de nada, gustaríame recordarlles os nosos tres argumentos.
Un primeiro, laboral, no que podemos ver como o turismo xera un impacto positivo para a mocidade e para os postos de traballo do sector servizos. Un segundo, económico, no que demostramos como o turismo mellora a economía e axuda as infraestructuras. E un terceiro, cultural, no cal afirmamos que a chegada de visitantes favorece ao intercambio de tradicións e permite que a cultura galega se comparta con todo o mundo. Con estes tres argumentos afianzamos a nosa tese. Galiza, invadida ou afortunada? Claramente afortunada. Señoras e señores, imaginades unha praza do Obradoiro baleira. Que pasaría cos donos dos albergues santiagueses son os turistas? Digo vos eu que moita graza non lles faría, aínda que parece que o tipo contrario non o entende. Moitas gracias. Para finalizar xa, diríamos as xallas dous e a súa conclusión. Pero se non quedou ninguna filloa para mí. Estes turistas arrasan con todo. Vaya, parece que non só estamos a falar das filloas da pedra. Ao final, de tanto abusar, sen nada, imos quedar. Tal é como afirma a nosa tese. Bos días, xurado, presente, público e, por suposto, ao equipo rival. O meu nome é Lucía Nieto e son a encargada de realizar a quenda da conclusión na postura totalmente a favor ante a afirmación realizada. Polo que nós consideramos que a masificación turística sí é un problema en Galicia. Primeiro, gustaríame recalcar os nosos tres argumentos. Un argumento económico, un argumento ambiental e un argumento sociocultural. Ahora sí, vou a facer un breve resume do que foi ocorrindo ao longo deste debate. O meu equipo contrario comezou a súa intervención falándonos dun argumento laboral, no cal salientaba ese impacto nos postos de traballo, que nos refutamos aclarando que este traballo é estacional, polo que moito tempo do ano non hai traballo. E tamén falaban do sector servizo, o cal nos refutamos dicindo que se está perdendo ese sector primario. Mais adiante, o equipo contrario falounos dun argumento económico, no que nos dicía que unha das fontes económicas máis importantes de Galicia é esta masificación turística, pero nos refutámoslo con o noso argumento económico, no que falábamos das altas cifras turísticas recollidas no Instituto Nacional de Estadística, que falaba sobre esta subida dos alugueiros, sobre todo para os estudantes. Neste mesmo argumento tamén falaban da elaboración de novas infraestructuras, pero quedou totalmente refutado con que incitan a que cada vez haxa máis turistas, rematando así nunha masificación. E por último, falaron sobre un argumento cultural, que dicían que favorece ao intercambio de tradicións. E nos refutámoslo salientando que se veñen unha semana, por exemplo, a facer o Camiño de Santiago, non vai ser tempo suficiente para que se produzca este intercambio de tradicións. Ademais, tamén deixamos claro que estamos a falar de Galicia, non estamos a falar doutros países. E para ir facendo unha síntese final, recordade que no momento no que o peto dos galegos se ve afectado, a masificación turística sí que é un problema. No momento no que a nosa terra se ve afectada, a masificación turística sí que é un problema. E por último, pero non menos importante, no momento no que a nosa cultura e no momento no que a nosa lingua se ven afectadas, sí que hai un problema na masificación turística en Galicia. Moitas gracias.